concello de Muros, frente a Laxe das Rodas, un destacado petróglifo cerca do Caso Mallou, onde xa estivemos. Hai algúns investigadores que afirman que este petróglifo ou este conxunto pode ser un santuario astronómico pagán. Recordemos que, según a tradición, a Raíña Lupa, unha vez convertido ao cristianismo, mandou ou tentou desfacerse de todos os santuarios paganos e de todos os seus ídolos. Tal e como acaba de comentar Rodrigo, esta maravillosa mostra da nosa arte rupestre, o petróglifo ou os petróglifos da Laxe Rodas, serían, según algúns traballos, como desenvolvido por Fernando Alonso Romero nos 80, un calendario ou a representación dun calendario ritual vencellado ao ciclo astronómico lunar. De ser así, de ser correcta esta interpretación, pois estaríamos ante un auténtico santuario, un auténtico lugar de culto dos habitantes destas terras aproximadamente na época da Idade do Bronce.